ás veces isto provén de certa terxiversación que o que busca como efecto é pois oposición a proxectos importantes de carácter social, non? Primeira mensaxe que quero lanzar, e como lanza o conselleiro non hai ninguna dúbida, porque eu son o máximo representante do Goberno de Galicia na área de política social. Non vai haber ninguna destrución de emprego público na cidade de Ourense. Digo, porque se alguén lle contou a esos traballadores que anteriormente estaban en Monte Alegre, que igual íbamos a suprimir alguna praza, pois o que quero decir é que nos contamos con todos esos traballadores, que son unos grandes traballadores. En o ámbito de menores, moitísimo máis porque teñen un traballo moi complicado todos os días. Polo tanto, ningún tipo de reducción de emprego público.